Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Hoxe, como facemos de cando en vez, deixamos aparcadas as cuestións das que nos ocupamos a cotío, a actualidade política, a actualidade económica, para reunir ao redor da nosa mesa a 4 mozos composteláns que veñen de demostrar, malia a súa xuventude, que teñen as ideas claras, que teñen criterio, que teñen espírito crítico, que saben expoñer esas ideas e que saben facelo pois dende o diálogo, respetando a opinión dos demais. Estes 4 mozos veñen de proclamarse gañadores do certame Parlamento Xove, que organiza a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado. Había moitos equipos de moitos puntos de Galicia, eles chegaron á final e ao final pois, o premio quedou na casa, quedou aquí para Compostela, para un equipo do Colexio La Salle, coordinado ese equipo polo profesor Xan Guillén, que hoxe non está na mesa, porque os protagonistas son eles, son estes 4 mozos, pero do que seguro falaremos despois na tertulia con estes mozos. Bueno, acompáñanos hoxe na mesa Laura Creo. Que tal, Laura? Benvida ao programa. Dani Couto, que tal, Dani? Benvido. Roy Santiago, como estamos? Que tal? E Alicia Mato, que tal, Alicia? Benvida tamén. Bueno, dicía eu que Xan Guillén, o voso coordinador, non está hoxe na mesa porque primeiro que non temos sitio, temos la xo toda ocupada, e despois porque vos sodes os protagonistas, pero entendo que tamén un anaco deste premio é para él, non? Entendo que vos axudou moito a preparar este certame, non? A ver, Roy, foi decisivo ou foi unha pequena axudiña? Non, eu penso que se gañamos foi gracias a Xan Guillén, que el ten xa moita experiencia nisto, de feito xa gañara co seu anterior colexio. Bueno, o sea que iades a cabalo gañador, non? Tiñades xa un bon preparador. A verdade que sí. Bueno, en primeiro lugar, norabo aos 4, supoño que estades orgullosos, e as vosas familias tamén, deste primeiro premio, non? Entre tantísimos centros de Galicia. Logo falaremos de como foi esa final, pero en algún momento pensastes que podíades gañar? Confiabades nas vosas posibilidades, vendo o nivel dos outros equipos? A ver, Alicia, tiñades confianza? Ou iades un pouco en actitude derrotista? Nos íamos co pensamento de que íamos participar, pero participar e ver os demais debates, porque non pensábamos que íamos gañar para nada. Isto non o dis por quedar ben, non? Non, para nada. É políticamente correcto. Non. Os que foron os finalistas, cos que debatimos por última vez, eran boísimos e tiñámoslle como medo. Entón, respeto, non? Impoña respeto. E os demás tampouco ningún confiaba na mesa? Para nada, nos íbamos ca idea de, bueno, participar, aprender, subir algo de nota, pois íbamos con esa idea, pero o feito de gañar foi para todos un orgullo increíble, vamos. Bueno, en ese momento que se lle pasa un pola cabeza? A ver, Dani. Empezas a pensar, dache igual gañar ou perder, é dicir, é unha sensación única, estar aí falando no máximo órgano de Galicia, falar coa xente, falar así con un equipo que ten argumentos vos. Nós sabíamos que gañáramos ou perdéramos, esa experiencia iba a ser única, xa o teñemos decidido. Falara quen falara, había que disfrutalo, era unha boa experiencia. Bueno, efectivamente, esa final foi no Parlamento de Galicia, precisamente no hemiciclo, onde teñen lugar tantos e tantos debates parlamentarios, algúns con pouco diálogo e moita bronca, non? Non era o caso desa final do Parlamento Xove, onde todo estivo pois moi correcto, non? Creo que todo moi regulamentado, todo moi correcto, non? Moi boa actitude, non? Entre a xente que estaba ali, non, Roy? Sí, por suposto, o sea, ese ambiente de respeto e tal, sí, eu penso que niso non houve fallo. Bueno, e agora tocavos elixir viaxe, porque o premio é unha viaxe valorada en 5.000 euros, creo que podedes disfrutar os 4 xuntos, co profesor que vos coordinou, con Xan Guillén, e con outra profesora, me parece que non tedes aínda decidido a onde, non? Estades en negociacións.
A ver. Estamos aí a ver cal cae, pero bueno, todas as opcións gustanos. Xa o feito de telo gañado é un viaxe máis que facemos no verán, sexa que estamos encantados. Sexa cal sexa o destino, estamos encantados. Bueno, e na casa que? Na casa cal foi o recibimento unha vez chegastes gañadores? A mí meu pai díxome palabras que nunca me dixo. Por exemplo, a ver. Díxome que estaba moi orgulloso, que, bueno, non sei, eu pensaba que choraba no momento, iso é impresionante. Sí, son experiencias que a familia eu creo que tamén disfruta moito. E vos, por aquí, algún membro en particular, unha boa especialmente emocionada? Os avós e a miña nai, sobre todo, vamos encantados da vida. A miña nai levoume a comer fora con toda a familia, unha felicidade ese día. Vamos, unha locura. Bueno, vos queríades participar, efectivamente, iso é importante, pero gañastes, non? Que supuxo? Unha vez xa pasado todo o que supuxo tamén, pois preparar ese certamen, porque tamén vos supuxo moitas horas de traballo, entendo, logo me contaredes, pero agora xa, a touro pasado, que supuxo participar e gañar o Parlamento Xove? Que vos deixa a nivel persoal? O silencio, entendo que non é porque non vos deixe nada, non? Senón porque vos deixa moitas cousas. Sí, sí. A todos deixonos un montón. Aprendemos a falar, a perder o medo público, sobre todo, porque empezábamos, as primeiras veces íbamos temblando cos papeles, e xa as últimas, pois xa iba saindo máis tranquilo, un pouco a comportarse, o sea, a forma de falar, de expresarse. Incluso nos temas que tivemos que falar, eu agora domino moitísimo máis. E a min que me parece super importante é que dunha mesma postura aprendes a mirar as dúas caras e a entendela mellor. Para min aprendí moitísimo. Quizáis, Roi. respecto ao contido dos temas, que perdes a visión unilateral que podías ter do tema. Ao contemplar as dúas posturas, pois iso, que igual até cambios de opinión. Eu penso que é moi enriquecedora, tanto a nivel disto do tema, como a nivel de pois iso, de expresarse en público e falar. Porque entendo que, non sei se vos pasou, pero o mellor vos tocaría defender cousas nas que inicialmente non criades, non? Sí. Posicionamentos que non eran os vosos. Home, Sempre, sí, a ver, sempre intentamos tirar máis a postura que ti preferías, pero sempre descobres argumentos que dis, bueno, pois se non me chego a informar non pensaría isto. Iso faite cambiar de opinión moitas veces. Ademais, os temas do debates adoitan ser bastante ambiguos. Entón, que unhas das posibilidades é con meterte un poquinho a investigar en calquera dos dous xa atopas argumentos facilmente. A ver, Dani. E ademais unha postura que, por exemplo, como nos pasou no primeiro debate, eu tiña que defender unha postura que a priori non me gustaba. Pero pouco a pouco, a medida que ibas investigando, recollendo datos e demais, aprendías non só a facer esa crítica, senón tamén a entendela. E, por exemplo, a hora da verdade, pois, podías seguir pensando o mesmo, pero tiñas argumentos para poder entender por que elixistes iso e non elixistes outro. Bueno, no caso das persoas que participastes neste certamen, elixiron vos, o centro determinou que podíades participar neste proxecto, pero apuntastes vos voluntariamente, non? Sí, sí. O sea que, de algún modo, vos atraía isto de aprender a desenvolverse, a falar en público, non? Sí. Sí. A ver, Bueno, hai algún riso que alguén me explique por qué. Había un punto de chantaxe, un punto en a ver. filosofía de chantaxe, Sí. para que nos apuntásemos, pero bueno, nós fomos a intentar que nos collesen. Sí, Era un punto... No noso caso, sí. A ver, explícame eso ben, a ver. Era un punto que se daba por facer unha participación no que era o Parlamento Europeo, o MEP. Entón, dese Parlamento elixían os 12 mellores. Os 4, iban 4 ao Parlamento... o MEP, é dicir, en Madrid, e os 8 restantes tiñen que facer un debate, e os 4 mellores eran os elixidos polo colexio para ir ao Parlamento Xove. Entón, nos 8 estábamos nos 4 e dos 4 compañeiros, e a hora da verdade, pois, fomos nos 4. E agora estades aquí na televisión local de Compostela, contándonos como foi esa experiencia, Bueno. maquillados, maqueados, pero creo que niso da maquillaxe ti tiñas algo de experiencia, bueno. Non? A mí chivaronme por aí que tes experiencia nese tema da maquillaxe. Sí, sí. Ainda que bebas auga. Bueno, a ver, basicamente, a hora de facer o primeiro debate, o equipo a favor formámoslo Roi máis eu. Entón eu tiña que empezar o debate e rematalo. Entón, como remate, pensamos nun golpe de efecto. E claro, a hora de falar do tema, nós tiñamos que defender que ese tema tiña como unha especie de maquillaxe, é dicir, maquillábase para ocultar a verdade. Entón, o golpe de efecto que facía era sacar do peto un pintalabios
e maquillarme en público. Entón, claro, facer unha Deputación de Coruña diante de moita xente con cámaras, Sí, bueno, os flashes daban un pouco de medo, pero... quedou grabado. Nese sí. momento dispararon os flashes, non? Ti notáxelo perfectamente, non? E o peor non foi iso, o peor foi logo oír a muller e dicir, pois píntalos mellor que a min. E eu, bueno, Bueno, Dani, pero algo practicarás na casa, dime a verdade. na casa, nos ensaios, sinceramente, unha cousa que agradecer a Xan que foi o nivel de práctica que nos deu, tantas horas gastadas, sinceramente, valen a pena. Creo que lle dedicastes moito tempo, bueno, e algo comentabades xa, a preparar isto. Contádeme como foi o proceso, cando empezastes, canto tempo lle dedicabades, e un pouco como foi avanzando a cousa, porque a medida que se achegaba a final, creo que se foi recrudecendo e foron aparecendo dificultades, non, engadidas. Sí, pero eu penso que peor é o principio, porque tómalo como algo distante, alleo a ti, quer dizer que non como algo valeiro que dis, va, o Parlamento xove, ainda falta ou así, pero conforme vas traballando e tes a Xan en riba recordándote que xa é dentro de unha semana ou así, pois xa empezas a tal, xa hai un momento a partir do cal que xa o tes encima que xa cambia totalmente a concepción que tes del e bueno, acaba converténdose no teu terreo de xogo. O sea, acabamos de ser case nulos falando en público, se xa eu era un desastre ao principio que me temblaban os papéis na man e todo, a desenvolverme agora con soltura e non penso que é unha evolución moi favorable e que se nota o cambio. A ver, por aquí, Laura, Alicia e Laura, que se me confundo. É que foron moitísimas horas de traballo, moitas tardes indo ao colexio, moito traballo na casa, investigando, buscando argumentos. Sobre todo había días, os martes, que saímos ás 3. Entón, chegábase a final e tiñamos que estar ás 3:30 no colexio. Tiñamos que comer diante unha pizza ali como podíamos para estar ali unha hora traballando e debatindo. Foron moitísimas horas, pero mereceu a pena. Bueno, e os sábados pola mañán, que ti querías ou ben dormir ou, bueno, querer estudar non, pero tiñas que estudar, tiñas que estar como 2 horas para practicar o xove, non sei. Foron moitas horas que ti parece que non, pero comezas a xuntar todas as horas que quedaches e róbache moito tempo e bacharelato notase. O certame empezou e resulta que pasastes a final, non? Sí. E creo que aí vos coincidiu, a preparación desa final vos coincidiu con unha viaxe, a Semana Santa, foi complicado aí, non? Botouse vos o tempo en riba, non? Sí, é que Literalmente. tivemos unha viaxe, chegamos a Semana Santa, o noso profesor non puido vir, e que chegou que quedaba unha semana e nos fixéramos 2 debates. Que De ensayo. a última semana foi Foi de atracón. Foi un Sí. atracón, pero tremendo, sí. Pero na viaxe, que creo que era por Italia, creo que non estabades pensando na final do Parlamento Xove, non? Non. Estabades noutra historia. Pero pasástelo ben, non? Ali. Bueno. E a volta foi vos todo ben, porque aínda que houbo atracón, pois o atracón deu resultado, non? O sea que... Sí. Pero tamén foi sorte, non? Sí, de que tamén ten Porque moito que ver. eu O que atopei... que puido ser decisivo para que gañarades vos? Que credes vos? É que é un conxunto, é dicir, son moitos debates, entón se fallas un xa non pasas ao seguinte. Tamén depende do xurado. En realidade non poden ser totalmente obxectivos a hora de decidir. Pode gustarlle máis alguén que outro e nada, pois van así. Ademais, A ver, Dani. a votación da final foi din que das máis xustas porque o sábado tivemos unha cousa cos de segundo da ESO que tiñamos que tabar tamén nós. Entón había membros do xurado que participaban nesa final. E a hora de decidir eran 7 membros, e o resultado foi un 4-3 a favor nosa, e a hora de mirar a puntuación foi unha diferencia de 3 puntos. É dicir, 3 puntos de punto e medio, pero de punto e medio de 39 son 3 suíces de 80. É dicir, que son 3 puntos de 80, é Nada, claro. É un detalle, un matiz. Por eso nós non pensábamos en gañar, é dicir, o rival era moi bo e a experiencia xa valía esa recompensa. Pois esa final producíase, como dicíamos, no Parlamento de Galicia, no hemiciclo, non sei se algún sabía que escano estaba ocupando. Sí. Sí, a ver, contame. Roy e máis eu situámonos estratégicamente no de Feijóo. Tiñamos ganas. A mí E que, como se vía o mundo dende ali? A ver, dende o escano de Feijóo. Non, pero o mellor é subir. Saír do escano e irti a falar dende
dende outro escano, pero... Bueno, séntese o poder. Sí, sí. Nos tiñamos, eu personalmente tiña moitísimas ganas de debater no hemiciclo. Sí, sí, Pois esa era unha fixación. Sí, e os demais tamén vos gustou debater ali? Sí, eu creo que foi do mellor dicir que estiveches no Parlamento de Galicia facendo un debate falando ti, ostras, quedase. Algo que eu creo que vamos a telo todo marcado. Bueno, e ali que se producen, como dicía eu antes, tantos e tantos debates, algúns deles moi broncos, vos credes que o mellor os políticos deberían, molládevos, deberían aprender os políticos algo de xente como a vos, que sabe debater de outra maneira? A ver, Roy Santiago, a ver. Os políticos deberían aprender moitas cousas de nós. Sí. A ver, Eu penso ponme que sí, por exemplos. exemplo, o ambiente de respeto que había e de boa fe no debate. E non é pouco, Non, aprendan iso. realmente non é pouco. No, pero despois os debates relacionabaste cos teus oponentes, pois ibas a saludar sempre. Sí, é certo que non hubo competitividade aí insana, nin nada de eso. O sea que, nese aspecto sí que se podería dicir que poden aprender algo. E vos que pensades? A ver, Alicia e Dani. É que pódese falar sen gritar, sen berrar, e sen interrumpir os tempos, sobre todo. Non sei, eu creo que gustaríanos que estivesen ali. Eu cría que ia ir alguén a mirar eses debates de algún político, pero... Botáchelos en falta logo. Sí, un pouco, sí. Algún en particular? Sí, sí. Pero non digo, non. Podes dicir un e algún máis para despistar? Bueno, Vale. a min Beiras gustaríame que estivese moito. Teríache gustado. Sí, Bueno, sí. e Feijóo, xa que estabas no escano, pois que Feijóo tamén tamén, estivera, non? sí. A ver, Dani. Bueno, penso que tamén unha cousa que deberían aprender é tamén o respeto, é dicir, nós, a hora de facer un debate, pode que sexamos contrincantes, pero cando acaba, somos persoas. As persoas teñen respeto, teñen así unha dignidade e demais, e por exemplo, recordo que na final, ao acabares, había unha rapaza do outro equipo que sentíase mal porque pensaba que fixera mal, entón, vernos a todos, é dicir, non só os do seu equipo, senón a nós mesmos, e incluso a xente de fora, animando, dicindo que non pasaba nada, e eso, creo que deben aprender moito deso, porque nós somos persoas, e temos un mínimo de respeto a os demais, non podemos falar, insultarnos, menosprezarnos, gritar un máis que a outro, non tes máis razón por gritar. Se non sabes escoitar os demais, pois, escoitar o que lles fai falta aos políticos hoxe en día. Bueno, pois tedes unhas cantas suxestións políticos e estaría ben que tomaran nota, pero interesa vos a vos, en todo caso, a política? Sodes moi novos e non Sí, estades sí, aínda sí. nin en Sí, idade de non, votar, non. pero interesa vos? Sí. Eu Sí, a creo verdade que sí. eso de que os mozos non estamos interesados é un mito, unha cousa é moi que mito iramos iso. ser políticos, pero estamos ao día do que pasa no mundo e tamén temos a nosa opinión, obviamente. E por aquí? A min fíxome replantexarme o meu futuro profesional. Non, pero sí, a min sí que me interesa moito a política. Se non somos o futuro, mínimamente debemos interesarnos polo presente, esas cousas. Pero gustaríavos, por exemplo, a algún se lle pasou pola cabeza dedicarse no futuro ou dedicarse durante unha tempada da súa vida á política? Home, militar en algún partido, sí que se me pasa pola cabeza, en algún partido de esquerdas. Sí, sí. Creo que non sorprende, non? Digo, No, na mesa non sorprende que o digas, digo. Xa me coñecen, xa me coñecen. Pero militando, pero vivir, exercer a política. Servir No, aos cidadáns a través da política, porque se supón que iso, que para iso Sí, se fai un bueno. político, non? Bueno, Teóricamente. hai políticos e políticos. Pero non, tampouco é o que... Tampouco teño planeado orientar a miña vida cara a política. Non... Tedes outros plans, non? Sí. Tedes máis ou menos xa sabedes por onde queredes tirar, máis ou menos, o que queredes Sí. facer? A ver, contádenos. A ver, Dani, ti? Eu sempre me gustou o tema da informática, da tecnoloxía, entón, por exemplo, tiña sempre pensado facer teleco en Vigo, pero tampouco estou pechado a outras enxeñerías, é dicir, facer o que me gusta e xa o resto virá só. A ver, Alicia, ti? Eu son de medicina, totalmente, sí. Pero como dicías antes que Sí, pero- repensaches un pouco Home, as túas opcións. Porque a nota de corte medicina impón, pero sí, eu teño máis vocación pola medicina que por política. E por aquí? A ver, Dani, digo, Roy e Laura, ai, que me gusta.
Pois o certo é que agora mesmo o que máis claro teño, aínda con dúbidas, é turismo, así sendo un pouco trotamundos como son, pois gustaríame facer turismo. Gustaríache vivir fora, entón? Sí, o certo é que sí. Pero bueno, nunca se sabe. E ti, Roy? Bueno, eu a principios deste curso era como Alicia, en plan, vivo por medicina, de feito tiña moi claro facer medicina, pero a raíz dos cambios que sufrín este ano, que non foron poucos, pois ao final creo ter bastante claro que quero facer psicoloxía. Bueno, pois non está nada mal. Bueno, eu como estou convencida de que a audiencia vos quere ver en acción, eu tamén, pois propóñovos que poñamos en riba da mesa unha das cuestións que vos tocou preparar e que vos tocou abordar pois neste certame Parlamento Xove, non? A pregunta que vos facemos é: sofren as novas xeracións un retroceso sexista? É menos tolerante a xente moza que as diferenzas que existen entre as persoas? E creo que cree que sí, que hai un retroceso. Roy Santiago, empezas ti, Roy. Bueno, pois, un dos nosos principais argumentos neste tema, o de Dani e máis meu, que éramos un equipo neste debate, era o da publicidade. Centrámonos moito alrededor do tema da publicidade, porque non só é un reflexo da sociedade, senón que actúa de maneira recíproca sobre ela. Quer dicir, por exemplo, os publicistas, antes de lanzar unha campaña, fan unha sondaxe na mocidade, que é un dos principais consumidores. Claro, logo, mediante as campañas e todo iso, modifícase de novo a mentalidade da xente. É algo recíproco, non? Unha relación así dialéctica. Entón, por exemplo, puxemos o exemplo de Axe. Un dos nosos argumentos era que en 2003... Desodorante Axe, non? Digo, sí, por si algo o despistado. desodorante. Que en 2003 Axe recibira 153 denuncias por publicidade sexista. Unha campaña que se chamaba Márcales el camino. Entón, dixemos que vale, que eso pode significar que a xente reacciona contra iso. Non obstante, en 2012, Axe sacou a campaña de o Arca de Noé, que era esta de que, non sei se lembrades, de un pavo que subía a un Arca de Noé, botaba o desodorante e empezaban aparecían mulleres por parellas así como se fosen animaliños. Entón, de aí sacamos a conclusión de que, inda que se denuncie, por un lado, tamén lle sai máis rentable. O sea, se siguen facendo ese tipo de publicidade... Compénsalles. Claro, compénsalles. E iso ten o seu efecto na sociedade, na ideoloxía da mocidade. Por iso usamos como argumento a favor de que, efectivamente, hai un retroceso, ou polo menos non hai un avance. E contra ese argumento, Alicia, que apunta? A ver... Nós o que facíamos era sacar todas as denuncias da xente na que participaban, sobre todo xente moza, para denunciar este tipo de campañas. Non só eran de Axe, eran tamén anuncios, por exemplo, creo que era de lotería, que non chegaban nin a publicitarse porque xa era denunciado no mesmo momento no que estaba pensado. Tamén o noso argumento era, por exemplo, comparar, que era do que trataba a pregunta, por exemplo, de como eran os mozos na época do franquismo, que como son agora. É dicir, sobre todo na homosexualidade, no racismo, que antes as leis eran moito máis restrictivas e os mozos eran educados dunha maneira moito máis intolerante que agora, e nós seguíamos a defender que non había un retroceso. E Dani defendía que sí. A ver, por que, Dani? A hora de falar eu no debate, por exemplo, un dos momentos que tiña máis así preparado era o tema da discriminación. É dicir, hubo un retroceso, é dicir, foi un aspecto negativo porque ahora nas tendas a roupa de mulleres poñemos como argumento que era así máis para a xente delgada. Por exemplo, xa poñen un exemplo de que el non podía comprar en Zara porque é unha persoa, digamos así, cunha talla bastante elevada. Do mesmo xeito tamén falábamos así da discriminación laboral, é dicir, xente que por certas cuestións de estética, porque non daba esa talla de beleza que se busca nas mulleres ou así, tampouco podía participar, ou incluso unha que por ser demasiado bela non podía traballar. E logo tamén un que tiñemos así moi calcado era o WhatsApp, redes sociais. Había un estudo que sacamos do País, que publicara o País, que chamábase Sexismo a golpe de WhatsApp, no que se falaba de que había un retroceso porque as parellas, as mulleres, sufrían un control extremo por parte do móvil, un control constante, e ademais, a hora de facer así algunhas preguntas, víase que a xente dicía pois xa non importa tanto encontrar a tua media laranxa, xa non importa tanto buscar o amor verdadeiro.
por exemplo, esos argumentos pois eran, por os outros equipos eran difíciles de refutar, porque eran datos que eran actuais, eran novidosos e pouca xente era capaz de decir algo en contra disso. E Laura, que apuntaba en contra do que ti expoñías? Eu teño que dicir que investigando este tema encontrei cousas que me encantaron, que foi en contra da discriminación, por exemplo, pois había campañas de discriminación, por exemplo, o tema estético, dunha rapaza que tenía nosa idade, que en Twitter comezou unha campaña contra a anorexia, de un montón de asociacións de mulleres feministas, pero xa non aquí, sino en países como en Arabia Saudí, que son sociedades tremendamente machistas, e atomábaste pois que tiñan vídeos reivindicativos, saían a conducir cando non poden, había unha nena que estaba nominada a un premio Nobel, de feito creo que ello deran, e dicir, eu topei tal cantidad de cousas que me facían pensar que, home, non somos perfectos, non? E siguen existindo todavía pequenos matices, pero que, analizando o conxunto, eu atopei moitísimas cousas que vexo que sí que hai un avance bastante notable. Roi, quedache algún argumento por aí que suliñar? Bueno, que a raíz das nosas investigacións tamén fomos un pouco a derrubar o mito de que a sociedade árabe, xa que saca agora o tema, é máis machista que a nosa. Pois co tema este da publicidade e todo isto, tamén defendimos un pouco a idea de que non, que nós, o sea, que a sociedade occidental é tamén machista como tal, o sea, sexista, patriarcal, tal. E bueno, basicamente, que logo os outros argumentos eran bastante máis reducidos, quer dizer, construímoslo basicamente alrededor dese. Por exemplo, tamén tivemos o dos botes de Rexona, que era un exemplo moi gráfico. Por exemplo, bueno, o exemplo era ese. Explica. Explica. Sí. Pois que o bote de desodorante de Rexona para muller é así un modelo máis suave, máis etéreo, con curviñas e todo iso. E o de home de cor negra, recto, usando a expresión que utilicei no debate, totalmente fálico. O sea, entón, argumentamos tamén que iso non se denuncia. Iso non é casual, Iso está moi pensado. Efectivamente, non é casual e tampouco se denuncia, porque a xente non se dá de conta, mas asimila inconscientemente. Iso tamén é moi importante a hora de preservar os roles de xénero, por exemplo, que son, pois iso, que reproduce as relacións patriarcais día a día. A ver por aquí, Alicia, algunha cousa máis? Nos, Laura e máis eu, atopamos organizacións feministas, por exemplo, tamén falamos do feminismo, e atopamos organizacións feministas de xente que tiña moitos problemas de machismo, como por exemplo son as xitanas, e atopamos moitas asociacións feministas de xitanas que eran super interesantes, que defendían os dereitos e que iso pareceunos un boísimo argumento e que non tiña nada que refutar, é dicir, se fai uns anos ti ías a ese conxunto de persoas, non ibas a topar ningunha asociación que defendese nada. E agora sí, iso era o que defendíamos. A ver, Dani, algún argumento máis que fora interesante resaltar? Bueno, a destacar tíamos Roi Meseu, que a hora de buscar información atopamos así estudos sobre o ciberbullying, o acoso por as redes sociais e demais. E, por exemplo, había aí datos que sacábanse tanto do Eurobarómetro, como de Injuve, como de outras moitas fontes. Unha curiosidade que tivemos foi que a medida que pasaban os anos, en países latinoamericanos, ou así de fala hispana, o porcentaxe era moi alto, é dicir, aumentaban, por exemplo, en países como Inglaterra, ou incluso así do norte, Finlandia, Noruega, os datos iban diminuindo. Mais ou menos, tiñamos así esa idea de que a historia é moi difícil de cambiar, é dicir, nunha sociedade na que normalmente vivíase nun patriarcado, como ben dixo Roi, nunha sociedade así máis autoritaria e menos, digamos, liberal coa muller, é máis difícil facelo, e aínda quedan esas secuelas de bueno, é que a muller tampouco eso non é así, pero segue se vendo hoxendía. Convence, Dani, do que di? No, eu teño que dicir, eles sábeno, que eu neste tema especialiceime sobre todo en buscar gráficas. E atopei moitísimas que encantaronme todas, especialmente co tema dos homosexuais, atoparemos moitísimas, e que mostraban, sobre todo aquí en España, que había unha aceptación co paso dos anos cada vez maior entre a xuventude, e que atrevíanse a sair antes do armario, que iba véndose máis normal. E isto a min faime pensar que as asociacións feministas aceptamos aí contra... Home, é inevitable que desapareza todo dun día para outro, pero bueno, pouco a pouco sí que se está vendo. Bueno, pois estes son os argumentos que poñades ali de manifesto neste certame Parlamento Xove, pero de verdade que pensabades? Tocou vos defender o que criades ou non? A ver, Roi. Con respecto
o que dicía ao principio eu, non, eu pensaba que realmente había un progreso, pero despois, por iso, despois de traballar nisto, pois, realmente dubido de que haxe un progreso. O sea, sí. O sea, o debate realmente sirve para cambiar a tua propia opinión. A información que foches recabando ti mesmo, claro, porque mesmo. vos mesmos fostes mirando os argumentos que podíades utilizar, non? Que isto tamén ten moito mérito, non é que volos dera o profesor, non? Por suposto, eso non teria sentido. Vos mesmos o investigastes, non? Todo. E por aquí tamén vos, bueno, Roi dixo que isto lle fixo replantexarse, repensar o seu posicionamento aos demais. Igual. Non, eu creo que... Ti crees que non? No, eu igual, é dicir, a hora de elixir quen iba a defender que postura, todos pensábamos o mesmo, é dicir, queremos que hai un avance, é dicir, ahora mesmo as sociedades son máis, digamos, abertas a que hai algúns cambios, pero claro, visto, ves datos, ves estadísticas, ves que o que son novas tecnoloxías que poden ser positivas, volvense un arma en contra do que ti pensas que é bo, e ao final quedache aí coa dúbida de cambiamos, non cambiamos, o progreso é bo, o progreso é malo, e bueno, a opinión manteño, pero teño máis dúbidas. En todo caso, iso das tecnoloxías e de como se poden utilizar, eso vedes, non vos fai falta investigar nada ao respecto, vedelo a contigo vos mesmos, non? Os vosos amigos ou... Non sei se efectivamente si tedes experiencias, ou mellor non propias, pero sí que coñecedes experiencias desagradables en ese sentido. Imagino que algunha, non? Sí. A ver, as chicas, Alicia e Laura, a ver, pois tamén... Eu defendín a postura que sí que teño. E segues crendo nela? Sí, a ver, que hai moitos datos de xente que non fai as cousas ben, de moitos mozos intolerantes, pero creo que non é comparable con como serían todos os datos que obteríamos se o fixésemos fai uns anos. Eu pregunteille aos meus avós, aos meus pais incluso, e dicían que sí, que hai moita intolerancia todavía, pero porque realmente hai leis que quitáronse fai, quen di, nada. É dicir, é lento o progreso, pero eu creo que sí que estamos en progreso. E por aquí tamén? Sí, o certo é que eu teño... Nese tema tivemos moitísima sorte porque eu tocoume o que me gustaba e sigue gustándome, e sigo ca mesma opinión. Sí que é certo que de parte deles aprendín moitísimo e paraste a pensar en cousas que pois ao mellor pasaban un pouco máis desapercibidas, datos que te chocan, pero eu sigo ca miña opinión. Bueno, pois... A volta da publicidade imos falar de outra cuestión que vos tocou estudar e preparar, o eterno debate, a eterna discusión entre seguridade e intimidade, seguridade versus intimidade, como se di moitas veces. Facemos un pequeniño descanso e a volta seguimos conversando cos gañadores do certame Parlamento Xove na modalidade de bacharelato, alumnos os 4 do Colexio Compostelán La Salle.